Nos, como candidatura municipalista, facemos un chamado. E un chamado que partía dun análise, evidentemente, de que o espazo a nivel galego estaba a ter serios problemas a hora de representar o conxunto do que se coñece comunidade popular en dúas liñas. Unha é non nos vayamos a un proceso de escolla do novo Consello das Mareas a uns meses dun proceso electoral municipal, adiantémolo, e logo corresponsabilicemos a todos os colectivos e a todas partes nunha mesa de confluencia. Esa mesa de confluencia non vai a tomar ninguna decisión, nin vai a interferir no que o elemento de escolla que foi sempre en Marea. Nos parece fundamental sentarnos con todo o mundo, mareas municipalistas, partidos políticos, e un pouco testar se hai vontade de que participen do proceso. Si históricamente, ao longo destes 6 anos, formacións políticas axudaron a configurar ese espazo, mareas municipalistas, onde desarmamos as posicións de parte tamén, e hai un desmarque nos últimos meses, no último ano, 2 anos, de todos esos colectivos, e nos estamos buscando que todo o mundo, de alguna maneira, exerza. Non o facemos con ningún tipo de finalidade, nin aristócrata, nin parte de dinámicas de tensión, de desacreditar propostas que están ben intencionadas. Chegou a resposta antes de que no día de onte a propia coordinadora enviara as resoluciones que fixo pola tarde. Non teño ningún tipo de vontade en entrar en este tipo de dialécticas. Coñezo a xente que as impulsa. E cando digo que coñezo a xente que as impulsa, non falo de Luis Villares. Constame que a coordinadora de Compostela Aberta está traballando honestamente en algo que parte da responsabilidade, porque nos en Santiago somos un espazo consolidado. A pregunta é, que gañamos nos meténdonos en estas historias? Bueno, porque non só somos cantonalistas, creemos nun espazo a nivel galego, e vemos que hai problemas a nivel do espazo galego, e creemos que todo o mundo ten un certo respeto pola labor que se fixo aquí en Santiago, entonces dicimos, vimos a intermediar. Sí, de todas maneiras non depende de nós, quer decir, nos lanzamos a proposta. Isto é como el amor, non depende solo de quen a lanza, sino de quen a recibe. Entonces, como son moitas partes, isto é un amor, un poliamor, como teño dito algunha vez, e se logo ao final hai unha negativa absoluta, bueno, polo menos nos quedará a sensación que dende aquí se intentou, que non miramos por outro lado. Nós temos moito traballo aquí na cidade, con moitas cousas que nos ocupan tempo, a maiores de con isto. Aquí estamos únicamente intentando ser responsables. Se eu da mesa de confluencia, ao mellor non fixemos a pedagogía suficiente, pero o único que buscaba era corresponsabilizar aos colectivos. E a xente. Nós non estamos falando que haxa unha inclusión de cuotas na nova dirección. É dicir, que o Consello das Mareas se vote e se elixa unha persoa un voto. Non estamos falando en paralelo dunha mesa que chamamos de confluencia. Non estamos en ese sentido nin intentando buscar subterfuxios ás canles de participación que todos e todas nos dotamos e que moitos axudamos a constituir. Testar, oye, queredes participar? Vai haber representación de todo o mundo despois dun proceso de eleccións democráticas, unha persoa un voto, non por cuotas, como vedes, esas cousas que son tan de sentido común como falar, dialogar, política, a fin de contas.